Facemos camiño o noso irmán unidos, compartindo a vida por un mundo máis humano. Aquel que Jesús prometeu. Facemos camiño o noso irmán unidos, compartindo a vida por un mundo máis humano. Aquel que Jesús prometeu. Lémbrate do día cando estaba só e un irmán se te achegou e sentou contigo a falar. Ese é un signo de Deus. Facer un camiño o noso irmán unido, compartindo a vida por un mundo máis humano. Aquel que Jesús prometeu. Camiñando levas a semente de Jesús, non lle negues a ninguén que a carón de ti poida estar. Así é un signo de Deus. Facer un camiño o noso irmán unido, compartindo a vida por un mundo máis humano. Aquel que Jesús prometeu. Escoitando a Cristo, vivindo o seu xeito, a irmandade nosa vai peregrina ao reino da luz. Todos somos signo de Deus.